Volve o folión de carros. A festa galega de interese turístico presentouse hoxe no concello Chantadino. Será o sábado 24 de agosto, cando as xugadas de vacas e bois sairán de novas rúas co fin de tirar das carrozas feitas polos veciños de Chantada. A esencia do Folión está formada pola xente que fai os carros, os carroceiros, a xente que participa, o ganado, e, e despois o resto é un, digamos, un complemento de outras actividades. Unha cita onde un total de 12 carros representarán diferentes oficios tradicionais nun desfile que dará comezo ás 11 da noite na avenida de Ourense. É algo que que hai que seguir potenciando, incluso que se, que se anime xente nova pues, a, a manter esos oficios, co, coa xuda que sea necesaria desde as institucións, pero algo que non no se pode perder porque son, no, lóxicamente, os nosos oríxenes e algo moi bonito. Para completar a programación, ese mesmo sábado, celebrarase a cuarta foliada carroceira onde participarán grupos como os Osairas, o Tres Pés ou os Xílgaros. Desde o propio Concello temos que invitar a todas aquelas personas que teñan a ben, eh, que queiran pasar unhas festas extraordinarias e ver cousas que eh, se si non o viron nunca o folión de Carlos é excepcional. Unha oportunidade única para desfrutar con amigos e familia dun ambiente do máis tradicional.